En Bueu comezarán este ano as obras de urbanización dunha rúa que vertebra a vila. E fixámonos nisto porque vai supor a maior transformación urbana dese concello nos últimos anos. O obxectivo é transformar a avenida Pazos Fontenla, pola que circulan cada día máis de 4.000 vehículos, nun bulevar accesible, verde e seguro, con máis espazo para os peóns para favorecer tamén o comercio. Boa parte do orzamento irá para servizos que non se ven, como a mellora do saneamento. Despois, cando hai algunha avería, algún problema, acordámonos de que esas obras, se non están, son necesarias. E iso vai levar unha parte importante do investimento e despois, toda a humanización, todas esas vilas que cada vez máis fanse pensando nas persoas que transitan por elas, que viven nelas, que teñen os seus comercios nelas. Na obra, que se fará en 3 fases, investiránse 2,4 millóns de euros, 70% de fondos da Xunta e 30% do Concello. Alfonso Rueda lembra que a Xunta colabora con outros municipios, como Poio ou Carballo, para adaptar o urbanismo ás necesidades dos veciños. E que os concellos, xa non de pequeno tamaño, porque ningún destes é un concello de pequeno tamaño, pero necesitan apoio para poder meterse nestes investimentos. En Bueu prevén comezar as obras este ano e rematalas no 2028.